Benestar emocional no entorno de traballo. Algunha vez sentiches que o estrés laboral se acumula ata afectar o teu estado de ánimo, o teu sono ou mesmo a túa vida persoal? O benestar emocional non é unha moda, é un piar fundamental para a saúde das persoas e para o éxito de calquera organización. Cando non coidamos a nosa saúde emocional, os efectos aparecen rápido. Fatiga mental e física que se converte en esgotamento crónico. Problemas de saúde como dores de cabeza, insomnio ou mesmo risco cardiovascular. Menor motivación e compromiso coas tarefas. Dificultade para concentrarse e tomar decisións. E, en moitos casos, conflitos e tensións con compañeiros ou superiores. O benestar emocional non só afecta a cada persoa, tamén repercute na empresa. Un equipo sometido a presión constante produce menos, concéntrase peor e é menos creativo. Aumentan o absentismo, a rotación de persoal e a perda de talento. O clima laboral deteriórase e con el a motivación colectiva. Pola contra, cando existe un bo ambiente emocional, todo mellora. Produtividade, satisfacción laboral, compromiso e fidelidade. É un beneficio mutuo. Fomentar o benestar emocional é unha tarefa compartida entre a empresa e as persoas traballadoras. Desde a empresa pódese equilibrar a carga de traballo, fomentar a comunicación aberta, ofrecer formación e programas de apoio, e recoñecer os logros do equipo. Tamén é clave promover pausas, a desconexión digital e oportunidades de crecemento. Desde as persoas trátase de aprender a identificar sinais de estrés, tomarse descansos, expresarse con asertividade e saber poñer límites. Tamén pedir axuda cando sexa necesario e coidar hábitos básicos como a alimentación, o exercicio e un bo descanso nocturno. Lembra, a saúde emocional non se consegue con grandes cambios, senón con pequenos xestos constantes. Cando nos sentimos ben, traballamos mellor, relacionámonos mellor e facemos medrar o equipo. O benestar emocional é a base dunha vida profesional plena e dunha organización próspera.